Ben, moitas gracias de corazón a todos e a todas por estar hoxe aquí no Salón de Plenos do Concello de Culleredo, nun acto tan emotivo como que vamos a vivir, que é a entrega dos restos de José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto, dous veciños da parroquia de Almeiras, que, como vemos, pois levantaron moitísima expectación e moitísimo cariño, non só nesa parroquia de Almeiras, sino tamén, pois, en toda a nosa contorna, e por elo temos que agradecer tamén a presencia aquí do alcalde de Mesía, onde apareceron os restos na parroquia de Visantoña, do seu párroco e, como non, da Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica. Moitísimas gracias ás familias por esas mostras de cariño, por ese momento no que vos achegachedes ao Concello de Culleredo e onde para nós pois é unha honra o poder axudarvos a facer este acto. Nos non fixemos nada máis que poder estar e facilitarvos o poder estar aquí. Os verdadeiros protagonistas, Alberto, Teresa, sodes vos e todas as persoas que colaboraron. Entre nós hai moitísimas persoas que poderían falar moitas liñas, como Carlos Pereira, do que foron pois as persoas represaliadas do noso Concello. Hai moitos nomes, moitos apelidos, pero creo que as persoas que me van a suceder na palabra, eu terei a oportunidade de falar ao final do acto, pois de seguro que van a enriquecer moitísimo este momento tan emotivo. Moitísimas gracias de corazón a todos e a todas, sin excepción. Moitas gracias. Como ben dixo o alcalde de Culleredo, bos días a todas as persoas que hoxe queredes estar presentes aquí, neste Salón de Plenos do Concello de Culleredo, nesta Casa do Pobo, para acompañarnos neste acto cívico de memoria, de xustiza e de reparación. Tres palabras que resultan fundamentais para convivir con respecto. Semella sinxelo, pero non o é. Hai que ter vontade, dar un primeiro paso dubidoso e despois xa non hai volta atrás. Pagará a pena, asegúrollelo. Esa mesma vontade, ese mesmo primeiro paso dubidoso, pero sen volta atrás, ese orgullo guía tamén o traballo da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Guía as xornadas de busca en arquivos, as xornadas de parlamentos con familiares e veciños. Pasos dubidosos e orgullosos que desenvolven un emprego coidadoso no proceso de exhumación, con arqueólogos, técnicos e historiadores voluntarios, coa aportación dos socios e con moito afecto. Todo isto, todo, para a aplicación dos dereitos humanos. Todo coa vontade, o orgullo e a satisfacción de poder chegar a días como hoxe, a actos como este. As fosas comúns manteñen soterradas historias dun tempo e dun lugar, pero por riba de todo, historias das persoas que habitaron eses tempos e eses lugares. Os obxetos persoais que máis adelante poderedes contemplar, que se encontraron na foxa de Visantoña, conteñen e devolven un pouco a vida aquelo que só pode falar a través do recordo. Non cansaremos nunca de dicir que a implicación das institucións públicas debería ser unha cuestión primordial para a celebración, con naturalidade e normalización, de actos de recoñecemento e de reparación como desta mañá. Grazas, por iso, ás autoridades presentes. Neste acto de benvida á casa de José Galán Núñez e de Manuel Ramiro Souto, en nome desas institucións públicas
que representan a todas as cidadás e a todos os cidadáns. Teñen a palabra José Ramón Riobou Castro, alcalde de Culleredo, e Mariano Iglesias Castro, alcalde de Mesía. Bos días a todas e a todos, familiares dos homenajeados, membros da Asociación de Recuperación de Memoria Histórica, señor alcalde de Culleredo, corporación, compañeiras, compañeiros, todos os que hoxe tedes a ben acompañarnos neste emotivo acto. Como ben se dixo aquí, a miña presencia neste acto débese ao feito de que estes restos recuperáronse na parroquia, nunha das parroquias do noso concello, na parroquia de Visantoña, concello de Mesía. Entonces, para min é unha honra, é un placer, incluso un acto de obligado recoñecemento a miña presencia aquí por dúas cousas. Primeiro, porque sinto un tremendo agradecemento e un recoñecemento profundo polas ideas que ca súa vida defenderon esta xente que hoxe homenaxeamos. Iso en primeiro lugar. En segundo, porque tamén quero recoñecer e agradecer o fundamental papel que está a desenrolar a Asociación da Memoria Histórica, co seu papel de investigación e de recuperación, non permitindo que queden no olvido cousas que aconteceron e nunca deberan haber acontecido, pero iso xa non está nas nosas maus cambialas. O que sí temos a potestade e a capacidade de permitir que non queden no esquecemento. E nesa labor coido que todos podemos aportar o noso modesto e humilde grao de area. A memoria non só concierne a persoas que, como esta asociación, cunha labor tremendamente meritoria, fan unha labor de busca, indagación, senón conciernenos a todos a diario, nas nosas casas, nos nosos labores. A memoria é algo que temos que mirar de conservar para non volver a cometer erros que nunca deberan haber acontecido. Entonces, xa digo, o meu maior recoñecemento ás ideas destas persoas e o meu maior recoñecemento e miña total admiración a este papel tan meritorio que está a facer a asociación. Nos, desde a institución que presido, no que modeste e humildemente poidamos contribuir con este tipo de labores, seguiremoslo a facer. Que teñan un bo día e gracias a todos. Esas son parte dos obxetos encontrados na foxa de Visantoña, as botas de José e de Manuel.
que a terra che sexa leve. Descanse en paz. A elección é persoal, pero calquera das dúas representa con honestidade o que move os membros da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Facer a terra menos pesada, proporcionar a paz que dá o feito de saber que os nomes de quen foi obrigado a calar terán a oportunidade de ter voz para construir unha historia máis completa, máis profunda e máis xusta tamén. Ten a palabra agora Emilio Silva, o presidente da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Bueno, buenos días. Yo hablo en nombre del grupo de voluntarios y voluntarias que estuvieron llevando a cabo la exhumación, que la investigaron. Con nosotros colabora mucha gente. En el fondo, esto de la memoria, ¿no?, que a veces causa mucho ruido en las instituciones, podríamos definirlo como una conversación, ¿no?, donde ha habido mucha gente callada. Yo vengo de una familia gallega, en parte de la provincia de Lugo, y yo he visto a mis tías, cuando les preguntaba por algo de esto, girar la cabeza hacia una ventana para ver si estaba abierta o cerrada y bajar la voz indistintamente si estaba abierta o estaba cerrada. Entonces, estas cosas que muchas veces se han susurrado nos tienen que servir para entender en esa conversación realmente quiénes somos. Esto está ocurriendo en el año 2025. Va a hacer 50 años que murió el dictador. Aquí falta muchísima gente. Muchísima gente que debería haber estado en un acto como este hace muchos años, ¿no? Pero la democracia, o quienes gestionaron en parte la democracia, decidieron que eso no ocurriera entonces. Entonces, eso también tiene que estar aquí presente, porque mucha de la gente que pudo conocer a estas dos personas podría haber estado aquí hoy, pero alguien decidió que era bueno para la democracia enterrar a quienes, con estas botas, para mí, que deberían ser un símbolo gallego de la lucha del pueblo gallego en su camino hacia la libertad, decidieron que esta gente estorbaba para la democracia. Y hemos llegado a un presente en el que hay mucha juventud que desprecia la democracia, porque cada vez eso aparece más en las encuestas. Y no es algo espontáneo, algo accidental, es una consecuencia del silencio, de que las historias de estos hombres no han estado en los libros de texto, de que ellos no son un ejemplo social, gente que se atrevió a nombrar la palabra libertad cuando te podía costar la vida, y de que estamos haciendo este acto con la libertad con la que han hablado y vamos a hablar todos y todas las que pasemos por aquí, porque ellos imaginaron que tenía que ser así. Porque en los años 30, cuando se construyó el primer periodo democrático en la historia de este país, enterrado por una transición que más o menos dijo que la democracia nacía con la reinstauración de la monarquía, se enterró todo el patrimonio de estas personas, ¿no? Y parte de nuestro trabajo y parte de lo que, como asociación, yo también soy familiar de un desaparecido, tenemos que decir en esta conversación de la memoria, es que estas personas fueron ejemplares. Y si hubieran nacido en Francia, en Alemania o en Italia, aquí estarían las autoridades del Estado tratándolas como merecen, como gente que no soportaba que en este país se viviera en una dictadura. Y no solo no lo soportaba, porque había millones de personas que no lo soportaban, sino que trataron de acabar con ella y poner su grano de arena para tumbar ese régimen que durante 40 años hizo que miles de personas, por ejemplo, murieran exiliadas sin volver a abrazar a sus seres queridos ni a pisar las calles en las que aprendieron a caminar. Botas como estas, que a mí cuando me mandaron la imagen me pareció muy impactante porque son similares, iguales, ¿no? Y por la situación en la que estaban caminando, ¿no? Yo recuerdo otro guerrillero gallego que exhumamos en Chaorras, en Ávila, Perfecto de Dios, que también aparecieron unas botas que en el fondo son un enorme símbolo, ¿no?, de hacia dónde caminaban esas botas. Lo que nos tenemos que preguntar hoy es si hemos llegado al sitio al que caminaban esas botas o nos hemos desviado de ese camino y estamos viviendo una realidad con la que nos vamos a chocar, y eso tiene que ver con haber sembrado
la ignorancia acerca de ese pasado, ¿no? Y haber educado a la gente como si la democracia naciera por generación espontánea, ¿no? Que es lo que ahora piensa mucha gente que la desprecia. Vinieron a trabajar en la exhumación voluntarios de muchos sitios de España. Bueno, habría que hacer una conferencia sobre ellos. A veces es gente que pide trabajar los fines de semana para ir acumulando días libres para poder ayudarnos. O sea, gente que hace muchos esfuerzos para poder estar donde una familia pide ayuda, ¿no? Y eso también nos está explicando muchas cosas. En España no existe una oficina a la que puedan ir las familias para pedir ayuda en el año 2025. En 50 años desde la muerte de Franco no hay una institución donde un familiar de uno de estos hombres asesinados o mujeres asesinados pueda entrar a un espacio del Estado, ser escuchado, atendido, cuidado y vivir la experiencia de que su democracia se preocupa por lo que le ocurrió. Y eso también dice muchas cosas de la democracia que somos, ¿no? Entonces, a estas personas yo les tengo que dar las gracias por la libertad que tengo, porque ellos fueron la esperanza para muchísima gente que solo podía agachar la cabeza aterrorizada y callar. Y esta gente era la esperanza de que algún día levantarían la cabeza y podrían decir las cosas que se van a escuchar aquí hoy, porque el régimen no solo persiguió violentamente en un lugar como este, donde nunca hubo una guerra, y muchas veces se utiliza la expresión guerra civil para hablar de Galicia, como si estuviera llena de trincheras de un ejército disparando a otro. Lo que hubo es un golpe de Estado y mucha gente que ejerció mucha violencia para controlar a esta sociedad. Y mucha historia enterrada. Y mucha gente que no sabe siquiera de dónde viene. Y eso tiene que ver con la larga esperanza de vida del miedo. Es curioso porque, como digo, nosotros hacemos estas cosas con recursos, bueno, de gente que es socia, y la mayoría de esas personas no son gente que haya estado afectada por esas duras vidas familiares. La mayoría es gente que simpatiza o que piensa que esto se tendría que hacer oficialmente y con todos los recursos en un país como el nuestro. España es el único país del mundo que ha elegido solucionar la búsqueda de desaparecidos con subvenciones. No hay otro en el planeta y desgraciadamente hay muchos que tienen ese problema. Porque a las víctimas de la dictadura todavía se les trata como si fueran en un vagón detrás del tren, ¿no? Me parece muy bien que lo aplaudas. Y en nuestro país, y lo recogen 2 informes de Naciones Unidas, hay víctimas de primera clase y víctimas de segunda clase. Y eso no puede ocurrir. A un Estado democrático le tienen que doler todos y cada uno de los dolores de sus ciudadanos. Y no tiene que depender del discurso político de quien causa el dolor. El Estado tiene que ir a reparar el daño. Y si dicen una cosa, los atiendo, y si dicen otra, no los atiendo. Eso es lo que no puede ser. Y aquí se ha muerto muchísima gente en este país que se jugó la vida como ellos por la democracia, y el Estado en décadas no ha girado la cabeza ni siquiera para decirles: sé que existís y que tengo una deuda con vosotros, ¿no? Yo quiero dar las gracias a toda la gente que está aquí, porque entiendo que hay una responsabilidad civil en reconocer a estas personas, y con ese trabajo de difusión y divulgación quizá tengamos un día una sociedad que entienda que estas botas deberían estar en una vitrina en el Parlamento gallego, simbolizando todo lo que vivieron y todo lo que defendieron estas personas. Gracias.
falando un pouco, pois, de cidadáns, non? E de memoria. Tres citas. Bisantoña pasa a formar parte de esos lugares que permiten el reencuentro. Josecho Bahamonde. En Bisantoña, estes días vivimos co sentimento de algo que, casi un século despois, remata ben. Xentes que nunca antes quixeran falar, hoxe dan un respiro a ese medo que, no fondo, nunca marchou. Marta García Pedreira, 19 anos. Loitaron por nós. Loitaron pola nosa liberdade. María del Carmen Pedreira Manteiga. Son palabras e reflexións dos veciños de Bisantoña, dun pobo que descubriu, durante os traballos de exhumación da foxa do seu cemiterio, o inesgotable poder de lembrar. Ten a palabra Gumersindo Campaña Ferro, párroco de Bisantoña. Non contaba con intervir, así de súpeto me lanzan á piscina. A parte da recuperación da memoria, hai unha recuperación, este feito da recuperación dos restos de José Manuel é un feito moi importante, é trascendental, pero detrás hai outra dimensión, a dimensión que expresaba Emilio, que hai unha dimensión moito máis ampla que a simbólica, a da conciencia, un cambio de conciencia. Entón, aí, é facer xusticia, dignificar, primeramente a familia, todo o sufrimento, o sofrimento da familia, é unha memoria oculta, descoñecida. Entón, é moi importante neste momento recoller esa dimensión, a parte dese objetivo cumprido. Eles quería atopar os restos dos seus fillos, conseguiu o seu objetivo, pero detrás deso hai toda unha chamada, unha interpelación a todo, incluso a Iglesia, que teníamos moito que falar, que non estuvo tampouco no seu sitio. É unha dimensión moi profunda, non quero alongarme, pero entón, hai outras dimensións, a da familia, logo despois, situar isto tamén no contexto comarcal. O traballo que se fixo na zona incluso para denunciar os victimarios, os asesinos, os que mataron. Entón, recoñecer toda esa memoria oculta que causou disgustos os que... Iso que está publicado, avanzouse nesa recuperación da memoria. Quero dicir, entón, xa para terminar, hai unha recuperación física, que dos corpos deles conseguiu ese objetivo, que é tremendamente gratificante para todos nós, pero logo despois hai outro objetivo, iso que continúa para, o que decía Emilio, para fazer un cambio de conciencia na sociedade, todo. Terminabas dicindo que hasta no Parlamento galego debía estar isto, non? Iso merecía un aplauso final, o que dixeches. Pois é o que se me ocurre decir así de golpe. Gracias. Ahora sí que sí, non? Hoxe súmanse dous nomes máis a lista de vítimas do franquismo que a asociación ven recuperando dende o ano 2000. Outra foxa que fala ao abrir a terra, para non esquecerse a nunca. Dous corpos máis que volven a portar o seu nome e apelidos co respecto e a dignidade que merecen. A instancia das familias, a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica procedeu en agosto do ano 2024 a recuperación dos corpos de José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto, soterrados segundo as dilixencias militares da época e tamén das testemunhas orais estudadas pola asociación, nunha caixa común de pino verde no cemiterio de Bisantoña. Hoxe é o día no que se cumpre o obxectivo de cada escoita, de cada prospección, de cada criba.
a entrega dos corpos exhumados e recuperados ás súas familias. Hoxe, gustaríame sinalar unha anécdota que tiven a honra de ler na documentación que me transmitiron. Hoxe, na fosa de Visantoña, descansan 2 rosas vermellas entregadas por un matrimonio do lugar durante os traballos de exhumación. E José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto volven, ao fin, coas súas familias. José Galán Núñez. Non otorgaron testamento, dixo o xuíz. Unha páxina doblemente escrita revela a verdade. Un retrato, un sonriso, unha caixiña de vino e un pastel de liberdade.
A historia que hoxe contamos está conectada con outra xa contada o 27 de xullo de 2018. A da foxa do Adro de Paramos, no Val do Dubra. A loita de José María Castelo Mosquera, Manuel Pena Camino, Vicente Peña Tarrasa e Manuel Ateiga, soterrados na foxa de Paramos, e tamén a de José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto. E seguro que vos preguntaredes por qué. Bueno, a memoria de ningún deles podería ter saído a luz de non ser pola familia de Erundino Vieito Baña, que na procura da súa memoria conseguiu restaurar a de todos os demais. Cando a familia de Erundino inicia a procura do seu familiar, todos os datos recabados conducían á foxa de Paramos. Daquela busca, recupéranse os corpos de 4 guerrilleiros: José María Castelo Mosquera, Manuel Pena Camino, Vicente Peña Tarrasa e Manuel Ateiga, mais non o de Erundino. Manuel Ramiro Souto foi quen de escapar da persecución de Paramos. E no seu percorrer de montes, uniu os seus pasos os de José Galán Núñez. Sen coñecer a identidade de quen escapara do horror de Paramos, a dúbida persistía. Ese era Erundino. E así chegamos a Visantoña, onde se xuntaron os camiños de José Galán Núñez, escapado de Paramos, e Manuel Ramiro Souto. A xenerosidade e a teima dos familiares de Erundino fixo posible, dende o ano 2018, a recuperación de 6 esquecidos pola historia. Erundino séguenos a faltar, pero nin a súa familia, nin a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica deixarán de buscalo nin de lembralo. Así abríase este fermoso fío que conecta estas 7 historias de memoria e, sobre todo, de solidaridade interfamiliar. Os familiares de Erundino non poden estar presentes hoxe, pero sí é certo que enviaron unhas palabras, unha misiva, e vou a proceder a ler algunha parte delas. E eles dicen así: celebramos con alegría cada vez que se abre una fosa y los restos de estos luchadores vuelven con sus familias. Ahora debemos gritar bien fuerte y con orgullo sus nombres para poner en valor su oposición al régimen franquista y, por tanto, su oposición a la sumisión moral, al retroceso en derechos ya conquistados. Hoy es de justicia dar a conocer los hechos tal y como fueron. No dejemos que se borren las huellas de gente como José Galán Núñez y Manuel Ramiro Souto, homenajeados hoy. Ellos deben ser referentes para que no caigamos de nuevo en los errores de esa negra etapa de nuestro país. En cada fosa enterraban sueños de libertad y enterraban las voces de quien peleaba por la justicia. Hoy escuchemos con atención y responsabilidad esas voces desenterradas para buscar un mundo mejor y más justo. La familia de Erundino Vieito Baña envía un afectuoso saludo a todos los presentes en el acto de hoy. Gracias por acompañar. A la Asociación para la Recuperación de la Memoria Histórica, como siempre, nuestro mayor agradecimiento por su trabajo. A las familias de José Galán Núñez y Manuel Ramiro Souto, un sentido abrazo. Que este bien merecido homenaje os ayude a cicatrizar las heridas del pasado. Siempre orgullosos, agradecidos y en deuda
con todas las guerrilleras y los guerrilleros que luchaban por un mundo mejor para todos nosotros. A loita nobre e leal das ideas é o que asegura o progreso. Castelao e o cita Mercedes e Alejandro Fernández. Por suposto que outra parte da restauración corresponde á familia de José Galán Núñez e de Manuel Ramiro Souto. Teñen a palabra Alberto Gómez Rodríguez e Dolores Rodríguez, sobriño e irmá de José Galán Núñez, e Teresa Ramiro, sobriña de Manuel Ramiro Souto. Bueno, qué difícil con tanta emoción poder falar ahora. Voy a intentarlo. Bueno, en primer lugar, dar las gracias a todos los que nos acompañan ahora aquí, medios de comunicación, entidades, a Asociación de Memoria Histórica, por supuesto, a los vecinos de Visantoña y a los vecinos también de Avedro, de Almeiras. Muchas gracias por estar aquí acompañándonos. Hoxe remata un capítulo da nosa historia familiar. Unha historia que, estando presente dende hai moitos anos, faltaba un peche. Agora chegou o momento. Para comenzar, a nosa familia, representada por Lolita, miña nai, por Nina, por Nieves, Nina e Lolita, irmás de José Galán, historia viva da nosa familia. Nieves, esposa de Tonecho, irmá menor de José. Eu e o resto da familia que nos acompaña queremos facer un sincero agradecimento á Asociación da Recuperación da Memoria Histórica, representada hoxe por Emilio, e tamén por Sergio e por Marco e máis xente que estuvo colaborando o ano pasado. Fai un ano, a próxima semana, en momentos moi especiales que nunca olvidaremos, creo. Tamén ao Concello de Culleredo, José Ramón, por implicarse, acollernos e axudar a este homenaxe de forma tan especial. E, por suposto, a parroquia de Visantoña, representada polo alcalde, Mariano, por Gumersindo, seu párroco, e por ciudadanos desa parroquia, familias que nos acompañaron tamén no momento da exhumación. Porque a historia do meu tío e de Manuel Ramiro forma parte do ideario colectivo, e esta parroquia adoptouna como parte da súa propia historia reciente, o cal agradecemos. Tamén hoxe a familia quixéramos facer un breve percorrido pola historia de José Galán antes de chegar aquí para entender o porqué do seu final. Segundo din as súas irmás, Pepe era unha boa persona, sensible e intelixente. Verdade, Nieves? El sempre estaba lendo na súa habitación, contan. Era familiar, nalgúna ocasión chanceaba con Lolita, que lle decía: pero quen che dou esos ollos tan bonitos? Todo isto fala da súa humanidade, da humanidade de Pepe. A súa curiosidade e a súa implicación social fixolle tomar a decisión máis valente e definitiva para a súa vida. Desertou do exército, comenzando unha loita antifranquista para defender a liberdade e a igualdade social que naqueles momentos foron atacadas. Toda esta implicación supuxo un gran sufrimento familiar. A súa nai Lola comezou un periplo de incertidume, intentando buscar de forma segreda o seu fillo agochado entre os inhóspitos montes galegos, próximos e non tan próximos a Alvedro, ao seu pueblo. Nunha ocasión, Lola volveu a casa dun deses encontros clandestinos e Lolita, observadora, preguntoulle: mamá, ves de ver a Pepe, verdade?
Lola non dixo nada. A discreción era moi importante. A pesar desa discreción, o asexo e a vixiancia da Garda Civil era diaria, como xeito de presión familiar, a cal derivou nun desterro de 7 meses. De Lola e Nieves, a súa filla maior, xunto con Maruja, parella de Pepe, foron levadas as primeiras a terras zamoranas e a segunda a terras burgalesas. Despois de varios años de loita, Pepe foi abatido nunha emboscada en Bisantoña, Mesía, parroquia que dende hoxe oficialmente queda hermanada a Cadalmeiras, Albedro, no concello de Culleredo. Allí acolléronnos de forma agarimosa, implicándose no momento de exhumación, da cal a semana pasada cumpliuse un ano. Exhumación que foi posible dun xeito altruista gracias á Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Tamén agradecer a tantos e tantas historiadores e historiadoras que se implican nesta loita polo afloramento da verdade, representados aquí por Carlos Pereiro, precursor na recuperación da historia en Culleredo, e tamén Manuel Pazos, pola súa implicación e investigación de visibilizar o esquecemento dos represaliarios da nosa terra. Moi importante para non facer realidad que o que esquece o seu pasado está condenado a repetilo. Familia Ramiro, Teresa. Isto uninos para sempre. José e Manuel estiveron 72 anos xuntos, inseparáveis, facéndose compañía na súa lúgubre destino térreo. Fai un ano separámolos. Mais a poesía elaborada por Teresa Ramiro, que figurará na placa da súa sepultura, será un nexo de unión a partir de agora. Con isto queremos contribuir a devolver a dignidade e facer xustiza, porque estas dúas verbas non teñen color político, son universais. E só rematar dicíndolle a Lola Núñez Lorenzo, abuela, hoxe Pepe descansa contigo para sempre. Eu non sei se despois de todas as fermosas palabras e os testimonios que se dixeron aquí queda algo máis que decir. Creo que sí. Creo que queda moito. Voume limitar, traio escrito para que non se me esqueza, a dar as grazas. Hoxe, 25 de agosto, dou grazas a Xosé Ramón, alcalde de Culleredo, grazas, porque, aínda que a veces nos tiramos os trastos á cabeza, de verdade, estou sumamente agradecida, porque desde o primer momento manifestou unha colaboración, un apoio, tanto con Alberto como comigo, e estuvo a noso dispor no que precisásemos. Gracias a Mariano, a Emilio, a Carmen, a Marcos, a Óscar, a todos os membros da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica pola labor tan desinteresada, tan humana que fan para recuperar parte da memoria dos represaliados, pero sobre todo non, tamén por todo o cariño e agarimo que manifestan cas familias sin coñecernos e nada, desinteresadamente, o trato e o cariño que nos manifestan e arroupándonos, de verdade, o meu inmenso agradecemento. Grazas a Gumersindo, párroco de Bisantoña, por coidar dos anxos coas ás rotas. A xentes de Bisantoña, a todas as persoas que durante máis de 70 anos tiveron a lareira prendida
para que a verdadeira historia non esmorecese. E nos días da exhumación viñesen contarnos que lembraban, ben por habelo vivido de nenos, ben por transmisión de algún familiar. As emocións vividas eses días son indescritibles, cando na maioría das veces, ao falar de represión, as xentes gardan silencios, incluso nas propias familias. En Visantoña foi todo o contrario. Foi unha sensación como se se sentisen gratamente liberados ao poder contarnos un segredo longo tempo agochado. O recordo e gratitude que gardarei sempre de todas esas persoas de Visantoña é infinito. Visantoña ten vos mestres, tamén vos alumnos, como Marta, que deixou escrito no libro de visitas da asociación. Pechar feridas, abríndoas de novo, para sentir que se fai xustiza. Hoxe chega a nosa memoria unha historia de loita e valentía. Non debemos permitir que as súas memorias morran con eles, escribiu Selma. Grazas á familia de Erundino polo testimonio que mandou nun audio. E por axudar ao meu curmán a fuxir. Grazas a Manuel Pazos, a Lupe, a Carlos Pereira, teño tanto que agradecerlle a Carlos Pereira, historiador do Concello por ser a persoa que foi desenterrando nomes e apelidos dos represaliados de Culleredo, transcribíndos as páxinas valeiras da historia. Sin eles e outras persoas dedicadas a investigar, a sacar á luz tantas historias incompletas, eu non tería coñecemento de moitos datos dos represaliados da miña familia, na que sempre estiveron presentes seus nomes e a súa historia, pero eran poucos os datos que tiñamos. Sabíamos que o tío Manuel fora preso e asesinado no cárcere da Coruña. Sabíamos das torturas que nos contaba a nosa avoa. A tía Josefa pegaranlle un tiro en Bastiagueiro e o curmán Manuel que fuxiron ao monte. Cando hai uns 25 anos comecei a pescudar máis información, non tiña documentos, non sabía por onde comenzar. E lendo o que eles, Carlos, Manuel, Monje, Dionisio, lendo todo o que eles e outros escribiran, falando con algún deles, como decía, sobre todo con Carlos, puiden recompilar e chegar ao día de hoxe. Hoxe, 25 de agosto, quixera creer nun mundo máis xusto, onde a xusticia chegase a todos os recunchos e concretamente aos máis necesitados, aqueles e aquelas que son privados por causas diversas de libertades, tanto económicas como de outro tipo, e que ninguén se vise privado de vida e comida. Hoxe das un paso cara a un mundo mellor, dentro dun mundo aínda cheo de tebas, e no que a sociedade en conxunto precisamos de ir desenterrando os silencios do pasado, tal como no día de hoxe, grazas a todos e a todas, no nome da miña familia, meus irmáns, miñas sobriñas, e os que non puderon vir, e de todas as familias que tiveron a desgracia de sofrer aqueles tempos de sangre e morte. Grazas a Alberto por poñerse en contacto comigo hai uns anos e axudarnos a camiñar nesta loita. Hoxe, 25 de agosto, sei que seguirán a derrubar os soños, que os recordos estarrecen e marchitan as rosas. Sei que non haberá outonos adiantando as follas. A ferida ten moitos anos, amargos foron os días. Sei que nas noites máis oscuras hai xanelas abertas ao sol, e mans amasando dignidade. Ficarei aquí o tempo que for preciso, termando dunha bandeira libertaria, porque a esperanza é irrevocable. Hoxe, 25 de agosto, cantan os xílgaros e nacen mapoulas nas searas.
Como dicíamos antes, nas foxas non só se atopan corpos, se atopan obxetos que contan as súas historias. De todo iso, a asociación fai unha serie de informes que entregan, xunto con eses obxetos, ás familias. Agora o arqueólogo da RMH, Sergio Castro, procede á entrega deses informes ás familias. Bueno, a mí, si me permitís, antes de nada, de parte de todo el equipo de la RMH, de los voluntarios que están hoy aquí, de los voluntarios que no pueden estar hoy aquí, queremos agradecer a las familias vuestra implicación durante todo el proceso de búsqueda, vuestro acompañamiento, que lo sentimos como propio, todos los años de búsqueda sin ayuda de las instituciones y toda vuestra implicación a lo largo de todo el proceso. Quiero que le deis todos un fuerte aplauso porque creo que se lo merecen. Por otro lado, y como dijo mi compañera, ahora vamos a hacer entrega a falta de un Estado español que aporte datos y aporte una verdad oficial, lo que nosotros hemos hecho, que es la investigación de todo el caso y de los últimos momentos de vida de vuestros familiares antes de que fueran asesinados por defender un país mejor. Xa casi estamos rematando. E hai unha cuestión que comparten as mulleres e os homes represaliados polo franquismo. A súa enérxica defensa da educación, do saber, da razón, da cultura. Cultura que é a base da liberdade e a xustiza que defendían en representación desa cultura, que sempre está presente nos diferentes actos da Asociación para a Memoria Histórica, nos acompaña coa súa voz Bea de Estrella. Bo día a todas e a todos. Hoxe cantamos por eles e polas que quedan e os que quedan sin visibilizar e sin nomear. Imos cantar Alborada dos nomes sen medo. Alborada dun tempo sen medo, dous rapaces naceron coa luz, José e Manuel, fillos da terra, na sombra fixeron a cruz. Fuxiron do frío e das balas, no silencio imposto e brutal, no monte buscaron abrigo, na loita por un mundo igual. Na terra quedaron os nomes, baixo a erva
Non hai historias sen nomes, nin país sen lembrar, nin país sen lembrar. Un sementaba palabras, outro calaba e sentía. Soñaron un país distinto, onde a liberdade sexa o alento. Trouxeron os mans rebeldes que cavaron co amor e ca rabia. Desenterrouse o silencio e naceu outra vez a palabra. Na terra quedaron os nomes baixo a erva xunto ao altar, mais o tempo non borra os seus pasos, nin a morte nos pode calar. Hai loitador e dignidade, non hai historias sen nomes, hai loitador, dignidade e un país sen lembrar, nin país sen lembrar, nin país sen lembrar. Antes de poñer o broche final, vai ter unhas palabras de novo o alcalde de Culleredo. Gustaríame que as institucións públicas falasen todas xuntas e acompañadas, pero antes do peche final, que outra, creo que é a parte máis emotiva destes actos, ten a palabra novamente o alcalde de Culleredo. Ben, moitas gracias, queridos veciños e veciñas, membros da corporación e da mesa que os se preside este salón de plenos, querido alcalde de Mesía, queridas familias de José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto, todo o meu cariño e o meu respeto. Hoxe é un día de emoción fonda e de xustiza histórica. Son 73 anos despois do seu asasinato en Vicentoña, os corpos de dous veciños da parroquia cullerdense de Almeiras, a miña parroquia, regresan á súa casa tras un longo percorrido do que xa se diron datos máis que claros. Temos moitas referencias históricas de veciños e veciñas do noso concello que o diron todo porque hoxe podamos vivir en liberdade, en paz. E ese esforzo, ni moito menos, está rematado. Todavía temos que seguir loitando e moito para que, libremente, con liberdade, podamos depositar nesas urnas que nos dan a liberdade, pois esa papeleta que nos garantice vivir en tranquilidade e non ter que recordar tempos como que hoxe nos toca vivir. Quero agradecer a Carlos Pereira especialmente, fomos compañeiros funcionarios deste ayuntamiento, hoxe xa jubilado, pero non por elo retirado do que é o seu bon facer, como é o recuperar a historia do noso concello, pois que nas súas diferentes publicacións lembrara a moitos e moitas veciños e veciñas que, bueno, seguramente nos quedaríamos cortos, pero pois don Manuel Posenalla,
Andrés Varela Rumbo, Rosendo Sar, Ramón Seoane Suárez, Arcadio Carro Gestal, Antonio Naya Regueira, os irmáns Paul Loriga, Lisardo Núñez Lamas, que curiosamente pois é irmán da miña avoa, ou Manuel Riobó, irmán do meu avó. Moitísimas gracias, Carlos, por lembrarnos que hai unha historia e moitísimas gracias tamén a vos por lembrarnos nun día como hoxe que todavía hai moito por facer. José Manuel eran dous homes novos, arredor dos 30 anos, que se viron obrigados a botarse ao monte e integrarse na guerrilla antifranquista con moitos veciños da nosa contorna. Loitaron polos ideais de liberdade, xustiza, nun tempo no de que defender a democracia significaba arriscar a vida. Foron pois abatidos no ano 52 e durante máis de 7 décadas permanecían soterrados nunha fosa común. Hoxe, grazas ao traballo da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, gracias á insistencia e ao cariño e tamén ás crenzas da súa familia, gracias á colaboración tamén, probablemente nun menor grado, institucional e o apoio da veciñanza, devolvémosles a dignidade que lles foi negada. Noraboa. Como alcalde quero decir que dende o momento que coñecimos estos feitos quixemos sempre prestar toda a nosa colaboración de que as familias precisaran e por elo quero expresar o meu máis profundo agradecemento a vos, especialmente Teresa, Alberto, Teresa, por esa grande entrega que representa sin lugar a dúbidas as familias de José e de Manuel. Pero tamén a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica por esa labor incansable na procura da verdade. Ao Concello de Mesía e a Parroquia de Visantoña pola súa colaboración e tamén porque hoxe, como ben decíades, tanto o Concello de Mesía como de Culleredo, tanto a Parroquia de Almeiras como a Parroquia de Visantoña quedan hermanadas de por vida e creo que iso é merecedor dun fortísimo aplauso. Significar igualmente esa importantísima labor dos medios de comunicación hoxe aquí presentes e esa difusión que con objetividade, sin lugar a dudas, vai a contribuir a que estos feitos se coñezan non só en España, en Galicia, sino en todo o mundo. E como non, pois a todos os veciños e veciñas de Culleredo por acompañarnos hoxe neste acto, tamén os veciños de Visantoña, de Mesía e de outras localidades, como non, tamén as familias de José e de Manuel, que non só hoxe, sino sempre vos teño presentes no meu corazón, como tamén todos os membros da Corporación Municipal de Culleredo, que hoxe están aquí presentes, como é o BNG e como é o Grupo de Goberno, o Grupo Socialista, e tamén disculpar a presencia de Alternativa dos veciños, para os cais, pois tamén quero amosar o agradecemento por esa adicación e por facilitar tamén en nome deles este acto. Este día non é só unha homenaxe, tamén unha reparación e unha mensaxe creo que de futuro, porque un pobo que honra as súas vítimas e que recoñece a súa historia, creo que é un pobo máis libre e máis forte. José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto volverán a Almeiras, a súa terra, ao seu fogar. Que este regreso sirva como lembranza, como semente de convivencia e como compromiso para que nunca máis se persiga a ninguén polas súas ideas. Hoxe, no Salón de Plenos do Concello de Culleredo, vivimos un acto que transcende a memoria e que nos fala de dignidade. Despois de máis de 7 décadas, José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto regresan á súa casa para sempre. Regresan a Culleredo, regresan a Almeiras. Moitísimas gracias e parabéns. Les parece, a beira do monte, por favor, vamos a interpretar o hino galego. Sí, un momento, vale, adiante. Quero darlle tamén as gracias a esta extraordinaria xornalista que conduciu hoxe este acto, señora Bernal.
A ninguén nos gustan os spoilers, verdad? Bueno, era mellor que non houbera spoilers, pero bueno. Os compañeiros da prensa, grazas por estar sempre, sei que ides con prisa, grazas por esperar todo isto. Quero recordarvos tanto os presentes como os compañeiros que sí que vos esperamos na porta do cemiterio de Almeiras a 1:30. E sí, en cada acto da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, sexa este unha entrega de corpos, sexa a apertura dunha placa conmemorativa, como a no Ézaro, hai uns anos, sexa a presentación dunha exposición como a de Mulleres Resistentes na Casa Museo Casares Quiroga da Coruña, sexa un coloquio, sabemos que se está a reparar parte da historia xerando lembranza nos presentes, en cada un de todos vos. Grazas, por tanto, por estar e por non querer esquecer máis. Algún día todos estes actos terán un carácter oficial. Faránse por lei e conforme a ela. Pero ata que ese día longamente agardado chegue, o recoñecemento oficial facédelo todas e cada unha das persoas que decidides participar nestes actos. A mellor forma de homenaxear a alguén é coa voz que representa o pobo. Así que hoxe, na gaita de Luís Canducho, en honra de José Galán Núñez e de Manuel Ramiro Souto, soa a voz do pobo, o himno de Galicia.
E agora sí. E agora sí, moitas gracias e ata sempre. Xa os compañeiros da prensa. Unha caixa de pino verde cobixou os vosos corpos. A terra que os cubriu, graduou a verdade, hoxe érguese libertaria. Cantas lúas cubriron os vosos soños. José Galán Núñez. Gracias.
Sí, te andaba buscando. No, te andaba buscando. Espera. Coloca primero, coloca todo. No concello de restaurar a memoria, de restaurar a memoria e a dignidade, de pechar as feridas. Hai feridas que nunca serán pechadas. Manuel Ramiro Souto, por lei, debería ir soterrado con súa nai, que está nun nicho destes aquí, pero esas feridas que todavía permanecen entre familias non o permiten. Entón, vai aquí no nicho da familia tamén dunha cuñada, porque, volvo a redecir, parte da familia non está de acordo en que sexamos libres. Igual que Alberto, eu tiña outro poema para ler, pero como estiveron xuntos 72 anos, levan a mesma placa, o mesmo poema, os mesmos versos, o mesmo epitafio, vou a ler o que leo Alberto ali tamén. In memoriam, José Galán e Manuel Ramiro. Unha caixa de pino verde cobixou os vosos osos. A terra que os cubriu cardou a verdade. Oxe, érguese libertaria. Cantas lúas cubriron os vosos corpos. José Manuel Ramiro Souto.
Aplauso.